Vamos facer o mesmo, pero imprimindo só unha parte do dibuixo. Como se fa isto? Pois vamos aquí ao noso proxecto, como estamos agora. Vamos borrar, non? Vamos imprimir só a parte da finca, que é o que nos interesa. Ben, pois isto faise collendo un cercado, non? Teño aquí a paleta sacada. Vamos a ver. Vemos que si presionamos e arrastramos a paleta inteira. Collemos un cercado e delimitamos o que nos interesa, que vai ser isto, por exemplo. Entón, de novo vamos ao archivo imprimir, imprimir. E xa nos sae por defecto área cercado, non? Se non seleccionamos. Se ponemos vista, pois hai toda a pantalla esta de vista. Se ponemos axustar a principal, sai todo o dibuixo. E se ponemos cercado, pois sai o que delimitamos con o noso cercado. Vamos imprimilo ahora nun A3. Entón buscamos o A3. Moi ben. E vámoslo imprimir, a ver que escala nos dá. Ben, vamos imprimilo nun A3. Posición vertical e escala, pois aquí unha escala 1,2, vamos a ver, podemos meterlle, por exemplo, unha escala 5. 5 é moito, claro. Podemos meter unha escala 1,2, 1. Vale. Ou máis, xente. Unha escala 1.000. 1.000. 1.500. 500 non, 0,5, porque isto está en metros. 0,5. Vale. Vamos a imprimir en escala 1,500. 0,5 metros, o que é o mesmo. 500 milímetros. Na realidade son 1 milímetro no borde. Aceptamos. Entón daríamos archivo, imprimir. Imprimiríamos coa impresora esta virtual. Imprimir. E vamos a chamar copistería. Copistería A3. A3 cercado. Para saber que é algo que seleccionamos nós, que non é o dibuixo entero. E damos a guardar. Entón xa debeu crealo, vamos a documentos. E que temos, abrimos co programa Free XPS do PDF Converter. E removemos o que tiñamos. Add file. Seleccionamos, abrir. E convertimos a PDF. Proceso completo. Vamos a abrir esto, que lo tenemos. Y aquí está nuestro cercado.